Ola, bos días. Hoxe traio-vos un conto moi especial para min, é un dos meus contos favoritos e que nos ensina a maxia da lectura. Espero que vos guste tanto como me gusta a min. O conto de hoxe titúlase A montaña de libros máis alta do mundo. Lucas estaba convencido de que nacera para voar. Podía pasar horas contemplando os páxaros ou seguindo absorto os rondeis dos avións que atravesaban o ceo, alá, lonxe. Intentou fabricar un montón de ás, grandes, pequenas, con plumas, con papel ou cartón, calquera invento que o axudase no seu obxectivo, voar, sen ningún éxito, claro. Lucas! Papá Noel... Mais Lucas non se rendía. Cada Nadal escribíalle unha carta a Papá Noel pedíndolle, por favor, unhas ás que voasen de verdade. Inexplicablemente, Papá Noel trabucábase ano tras ano e agasallaba-o cunhas de xoguete que non servían para nada. Ao chegar o seu aniversario, tras soprar as candeas da torta e formular o mesmo desexo de todos e cada un dos seus aniversarios anteriores, mamá díxolle: «Hai outros xeitos de voar, Lucas», e púxolle un libro nas mans. Ao comezo, Lucas non entendeu, mais sentou no xardín e comezou a ler sen máis. E gustoulle tanto o conto que mamá lle regalara que rematouno dunha soa vez. E resulta que, case sen se decatar, colleu outro libro, e logo outro, e outro máis. Maravillábao todo aquilo que descubría, aprendía ou imaxinaba a través deles. Comezou a devorar libros sen parar, e canto máis lía, máis rápido o facía. Non podía parar. Enseguida acabou todos os contos da librería do salón e tamén os do cuarto da súa irmá. «Máis! Quero máis!» Cando se decatou, tiña o xardín cheo de libros. Formou unha pía, instalouse nela e pediu máis. Todos lle levaban libros, as súas amizades, a veciñanza, as amizades da veciñanza, a profesora de música, o seu avó e ata o panadeiro da praza. Deste modo, a súa montaña de libros ía medrando e medrando e de súpeto Lucas deixou de baixar, nen sequera para comer ou dormir. A súa nai, a súa irmá e ata os bombeiros intentaron convencelo, mais Lucas só podía pensar en seguir a ler. Cando acabou con todos os libros da veciñanza, comezou a recibir furgonetas cargadas dende a biblioteca municipal. A montaña de libros medraba e medraba e o seu caso fíxose tan famoso que ata saíu nas noticias. Mirade a montaña de libros de Lucas por onde vai xa. En canto souberon del, de todas as partes xa chegaba xente para coñecer a montaña de libros máis alta do mundo.
Entrementres, Lucas, alleo a todo aquilo, seguía a ler e a ler sen parar. Mirade como crecía a súa montaña. Vendes? Cada relato facía que viaxase a outros países, descubrir cousas sorprendentes sobre a historia, coñecer novos personaxes ou imaxinar mundos que non existían na realidade. E, un día, de súpeto, entendeu o que mamá lle quixera decir. Aínda que el non puidese voar, a súa imaxinación sí que o podía facer. De feito, decatouse de que non deixara de voar desde que comezara a ler o primeiro libro. En ese momento desexou baixar da súa montaña de libros para contarllo a mamá, mais... como? E daquela, a súa imaxinación fíxoo voar unha vez máis. E, colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustase tanto como me gusta a min. E, como vos di o conto, xa sabedes, animádevos a ler e a descubrir moitos mundos diferentes e a ver ata onde vos leva a vosa imaxinación. Un bico, rapaces!